Héctor Ferreiro Abelairas, son bombeiro forestal e aparte a miña enquedanza é a viticultura, entón por eso me metí neste proxecto de viticultura ecolóxico. Este era unha parcela orixinalmente da miña familia, que é a familia de aquí de Castelo, que é a familia dos Abelairas. Era unha parcela de monte na cal que é o que había, xa se ve, toxos. Esta plantación é do ano 2018, de febreiro, plantei en febreiro. Falando co meu socio, ele ten viñas en Chantada, ten de tinto, e xa, pois, o blanco vámoslo poñer en Castelo. Foi a nosa aposta. A aposta personal en eco foi miña. Para min é un dos principios básicos na miña filosofía de vida. Sobre todo ben-me dado por a miña nai. A miña nai sempre fixo cultivos na horta e sempre me inculcou eso desde pequeno, non? De respetar o que é a terra e sobre todo pensando nun futuro dos meus fillos. O que tens que apostar é que concienciar, educar a sociedade que este viño ten que pagar máis porque é libre de todo. Se ti estás bebendo un produto como un viño en eco, que non leva produtos químicos, que non leva herbicidas, que non leva sistémicos, pois eu creo que para o corpo en algún lado vai. Entón, eu creo que o que debemos facer é eso. Eu creo que hai que valorar ao viticultor e as maus do viticultor, porque o viño faise con maus, non se fai con máquinas como en outros sitios. A certificación é o único camiño que temos que seguir, porque sen ese certificado ti crees no viticultor ou no produtor en eco, se o coñeces. Entón, nun país nórdico non te van coñecer, lóxicamente. Pero se vai co certificado eco, xa saben que é realmente o que vai dentro da botella, falo do viño, é real.